cuchara, pois ella cuchara e se carbonilla. Hai que remexer antes de darlle a ferver. E pouco a pouco. E que hora é? É que, bueno, contanos o que tes preparado. Bueno, hoxe traio unha sección Contanos o moi que guai. tes preparado pa mañá ou pasado. Traio unha sección moi guai. Non vai dar tempo, pero tú conta. Non vai dar tempo. Non, pero tú conta. Non vai dar tempo, pero tú conta igual. Bueno, A idea é moi boa, É precioso. a idea é moi boa, pero non a vamos facer esta semana. Pero conta, bueno. conta. Bueno, pois buscamos unha parella que se fora a casar para o ano que ven. Como a min gustame moitísimo comer, pois ímoslle elexir un pouquiño o que é o menú, non? O menú da boda. O menú da boda. Pero de verdad. O menú de verdad. Contactamos cun restaurante para traer os platos, así un menú de proba para dicir, oye, pois poñemos marisco de primeiro, ou non, ou os entrantes, ou que queredes de segundo, ou un só segundo, ou Vale. carne Cantos peixe. platos de marisco. Claro, entón vamos a comparar tamén un pouco como eran as bodas de antes con son as bodas E de nós agora. elegimoslle, bueno, Sí, vamos a chegar a un final de dicir, bueno, pois isto ou outro. E quen están? Creo que están os noivos, Están a os noiva novos, sí, están os noivos e os pais da noiva, e os pais e a nai da que noiva. son Anatan e Jonathan de Mos, penso Ana, que tan son. dixeche? Jonathan. A pesar Anatan. Anatan Skywalker. Ana e Jonathan son os noivos. Sí, sí. E despois están os pais tamén, que son Ramón e Maica, que Veña, son os fatais que por nomes. un aplauso para eles, veña, vamos. Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Que tal, como estades? Ben. Antes de nada, parabéns. Gracias. Porque vos casades cando? En septiembre do ano que ven. Aquí Ainda ala. queda. Ostras! En setiembre do ano que ven. Pero hai que coller cita, senón non tes, Vos sodes os papás dela, Sí. Ainda ten a oportunidade de encontrar algo millor, daqui a, non? Sí. Xa tedes o sitio. Ainda Estamos... estamos aí indecisos. Vale. Home, tendes tempo, Sí. Sí, pero bueno. Por eso hai que facelo con tempo. Pero a idea é probar o... Falamos con un restaurante, vai nos traer uns platos para probar e que digades vos, bueno, isto mellor, ou falamos e dicimos, bueno, pois Vale. collemos outra cousa. Porque a vosa idea, que idea tedes na cabeza? A nivel de cantos platos de marisco... Bueno, Algo que se poida pagar. Algo que se Canto custa agora cada plato? Vos sabedes seguro algo. De... Canto sale? 120 euros. E dai para arriba. 120. 120 xa pagou... Ese é o mínimo. Xa pagou Eva Iglesias máis cando foi a súa. Paguei yo. Claro, máis. Mais. claro, dai para arriba. Claro. Canto hai da túa? Canto hai da túa boda? 8 anos. E canto pagache por plato? Non me acordo. 150, Non me acordo, por pero aí. sí, por aí, 150. Depende do día, Sí. En Portugal é moi barato, Tamén hemos visto Tamén depende da época do ano na que te cases. Claro, de que tú- Setiembre é época alta aínda. Padres da noiva, Sí. quen vai pagar a boda? Es un pouco Eso facía xa. relativo. Será. Iso era. Era o pai da Bueno, noiva pero quen iso lle foi pagaba. no noso Non dixen por eso, non sabía, No, xa, sí. Iso foi no noso tempo. Sí. E non sei por que se perdeu. Pagaba Verdad que sí? No, pero espera, pagaba os pais Da novia. Da novia, sí. Non me acordo deso, non. Ah, o da novia. Falo como se O pai da vivera novia. Ah, non me gusta lo. No, verdad, sí, sí. Era o pai da novia ou Era o pai da tiña que novia. De pagar. feito, meus Ai, pais por riba. están hoxe de aniversario. Oh. Meus pais están hoxe de 40 aniversario. De que? De boda. Hoxe cumprides 40 anos de boda. Pero, por favor, amigo. Que bonito. Que se comeu? Hoxe mesmo, sí. Que se comeu na vosa boda? Uf, tedes por aí un menú na Pois, bus. Temos o menú da boda? Mira. A ver, lea Ai, iso. mira que pinta. Que había? Que había? Que se comeu? Bueno, entrates, croquetas calamares, de jamón, croquetas, empanadillas pequeniñas, tortilla, Eso que me gusta. Pero sus pinchos. xamón, Sí, nos pinchos, sí. Mentre Despois, non bueno, chegaban pues, os novios. langostinos cocidos, esos que como se pintan. chama isto? Mi que guapo está meu pai Porque ali. agora fan as bodas eso con platos de pitiminí. A mí gustan esas cousas como a Que tortilla, típicas as empanada. tartas de pisos, Sí. Que pico. Non miraches a de atrás, non? No, pon a de atrás. Había algo na atrás ou que? Sí. Que pasou na foto de antes? Ah, que ten na barbilla? Pero que che pasou? Esto. Que che pasou? Pois o accidente media hora antes de casarnos. Un cuarto de hora antes. Ou un cuarto de hora Un antes. cuarto de hora Pero que pasou? Pois un accidente de coche, en vez de ir para a iglesia, un para o hospital.
Sí, ella lengua por En aí. vez de casarnos a 1, casamos a las 5 da tarde. Perdona, salía ya lengua por aquí. Ás 5 da tarde, éramos para casar ás 12, casamos ás 5 da tarde. No mesmo día. Verdad que sí? O sea, aínda tal, pero se miras algunha outra foto, temos unha cariña de alegría todos os días. Pero será sinvergüenza o día da boda ter un accidente co coche. Eu xa non me caso, Vale, temos lo que facer No, outro. iba el e o irmán, pillaron como unha pedra no camiño, quixeron esquivala, porque ao esquivala iban contra un señor que viña pola carretera, este botoulle a man ao volante, que quen conducía era o irmán, o outro soltou o volante e o coche marchou contra Pero o muro. preferiche casarte que atropellar ao señor aquí. Hombre, Está ben. Ya era un señor mayor, ¿eh? ya non sei. No, Xurxo, non nos dá tempo a probalo. Que va? A semana que ven. No, porque xa acabou o programa, isto pensas que isto é... Eu non comí, non, eu non comí hoxe. Dixen, vou porque... Hai que facelo mañá ou pasado. Vos como estades? Ou para lunes que ven? Outra vez. Que ben, se quede. Pero máis cedo, non a última hora, porque tú enrollaste despois con todo o que tes antes. Amigo. Ou nos pos de primeiros. Esta hora non é hora É de que cear. entramos 5 minutos antes de acabar. A ver, podemos vos dar, claro, hai que vos darvos según empeza o programa xa. Vale? Parece moi ben. Arrancar o programa, Arrancar ceando. arrancar o programa xa con este. Cear ás 11 tampouco digo, pero por exemplo, o das chuvalillas Vale. estas, Vale. que estuveron agora sí. Mañá non pode ser por circunstancias Sí, porque de... mirei que era máis de producción. Bueno, por circunstancias do invitado que ve mañá. Pero podemos lle dar para miércoles, podemos lle dar de inicio, para miércoles. Podedes? Pasado mañá. Sí. Se seguides xuntos, se non, non pasa nada. Tú podes ou non? Pues claro. Bueno, miramos. Que toda aquela comida que lle fan agora. Ah, porque a comida está aí. Bueno, pero a comida levo eu que teño que cenar. Lleva tamén. Pues non nos dá tempo, pero mirámoslo para facer un miércoles porque queremos, ahora en serio, Ou este facer miércoles ou outro día, queremos pero facer bueno. a prueba de verdad, verdad? Home, claro. Probar a Pero comida. o chiste era hoxe con 40 anos de casado, home, tú tamén. Pero trampeámoslo. Esas 40 anos o miércoles. Dámoslle para atrás. Sí, lo combinamos. Que mal quedaste, Roberto. Saca un plato del Agustino, o primeiro. A ver, o primeiro que iba a salir, saca o primeiro plato. Veña, o primeiro del Agustino. Que era o primeiro? Era esta cena, calabresa. Bueno, era, confiado. Tamburín. Ay, qué bonito, qué bonito. A ver, aquí parece que se pode perder estas cousas. Opa, Ai, vai. espectacular, Como te chamas? Adriana. Ya, Pois, pobre, tampouco moitas gracias. pudo facer nada. Madre mía. Nada, Pensei pero, que él se iba a poñer en traxe para recibirme e vexo que nada. Que recibe non sei picar. pero, Esto vamos, é increíble. pero vámoslo facer ben. Vades vir un día, vámoslo facer ben, prométovolo. Xa, según arranco o programa, se pode ser este miércoles, e non outro día. Podedes Vale? vir todos os Venga. días. Estamos con Boris Izaguirre. Ven a continuación con el corazón Boris de y Vanessa. Boris y Vanessa, Buah, vaya Correcto. programa, No lo perdan. Vémonos mañá otra vez aquí en Roland Roll. Gracias. See